finalmente si sacou xa dende banda, concretamente con Pumar. Jorge Nano, chega agora Mella, balón que recibe o rápido Rubén Gómez. Aí está Rubén, caise ante Fran Castaño, reclamaba falta, verse coa balón ante o colexiado vigués. Aí está movendo o mago de Corea, vai a recibir Felipe. Fran Castaño, balón para Rodri, aí está Rodri, caise, non indica nada o colexiado. O balón que seía directamente para Ever, corte da zaga defensiva, si vai a chegar agora de segundas ante o capitán cercedense. Aí intenta Noé salvar ese balón, non chega un Antonio, fixo de segundas ante Iñaki. Balón que se leva Kelvin, moi ben Kelvin, autoparede, aí está Kelvin, aí está a prolongación de Kelvin, Santi Silvar. Que ben Kelvin aí nesa xogada autopersoal, o balón que recibe agora Mella. Aí está Javi Redondo, balón que se vai á esquerda, non pode controlar ese esférico. E o colexiado, a súa posición antirregulamentada, pois non sei se de... sí, finalmente de Ever, aunque se incorporaba tamén arriba, concretamente Iñaki. Balón que se vai arriba agora, donde saca dende atrás Simón. Son os últimos instantes del partido. Xa 2 minutos alá do tempo de desconto. Aí está Óscar La Magia xogando con Fran Castaño, posesión do esférico a favor do Cerceda. Movendo Óscar, eu digo, o mago de Corea. Intentaba meter, cortou ben Adrián. E o balón que chega Iñaki. Antonio, movendo Javi Redondo, Mella. Entra ben agora no é o corte. Javi Redondo, ponse por diante do esférico. E vai a sacar dende banda Pumar. Quedan un minuto do tempo engadido. Vai a sacar esa falta os homes de Luis Miguel. Botando atrás Pumar. Santi Silvar, movendo Mella. Balón que se vai agora tocado de Noé de cabeza. Pódese perder, si se perde finalmente pola marxe lateral. Que se estivo de irse a córner. Sacando xa dende atrás, ou intentando o equipo cercedense. Reclamaba falta de Rodri, colixado que non asumía nada ante Mella. Caes agora Felipe. E xa non deixa continuar o colexado cando nos parecía que asubiaba esa falta Felipe ante Jorge Nano. Victoria ante a cobertura cercedense tamén ante Rubén Gómez. Atallou Christopher. Chega agora Adrián, atención a Diego que pode sacar Diego ese balón con Felipe, atención a Felipe, tiro cortado Felipe. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol de Felipe. Estábamos confirmando se o balón entrara sí ou non dentro da portería que defende Simón. Parecía que o balón que se iba. O balón que se vai para Iñaki, no salto ben Aitor, saca Fran Castaño. Tenta baixar agora o balón a Cerceda Felipe. Pablo Fernández, o balón a Óscar La Magia. Atención a Óscar con Adrián, pode buscar esta acción de tiro. Atención a Óscar, saca en primeira instancia. Óscar con Adrián, pode buscar esta acción de tiro. Atención a Óscar, saca en primeira instancia. Gol de Kelvin. Agora sí triunfou. Isto que tanto se lle esperaba, o gol resistiuselle en poucos minutos. Estamos no 38 da segunda metade. Quizá non era sabrosa do Cerceda. Quen esperaba isto? O balón que estivo perdido nos primeiros 15 minutos ou quizá nos 20 da arranque da primeira polo Narón Barompe. Despois recuperou o Cerceda. Na segunda foi prácticamente ou totalmente en posesión do equipo cercedense, cando marcaba no minuto 42 ese tanto, o primeiro tanto do partido, o 0-1 marcado por Felipe, e o segundo conseguiría no minuto 38 desta segunda Kelvin, o 0-2 que poñería sentencia a este encontro, derbi de máxima expectación entre o Narón 0 Cerceda 2, e polo tanto aí se queda eses 3 puntos que se van para Cerceda. Polo tanto consegue 55 puntos a tal hora. Aí están as felicitacións cercedenses. Kelvin, autor do segundo tanto.
Temolles que contar que nos despedimos xa dende Río Seco. O Cerceda próximo partido recibirá o equipo do Coruxo, outro duro rival que chegará ás terras de Cerceda o próximo fin de semana. Señores, isto foi todo dende Narón. Lembren, os autores dos goles: no minuto 42 da primeira marcou Felipe e o segundo da sentenza fixo no 38, concretamente Kelvin. Un partido, como lle decimos, de que o Narón quixo dominar o encontro durante os primeiros minutos, aunque sin ocasións de gol, pero iso sí, na segunda metade foi o Cerceda quen dominou o esférico con claridade. Estamos xa no final do partido, este é o final, os goles que se van para a Cerceda no derbi provincial. Narón 0, Cerceda 2.